Vayamos a dar por certo de que non lle houbera chamado en privado, cousa que eu podo ratificar e ningún deles podrá decir que non lle chamei para que aportaran o que serían as súas suxerencias para non poñerse en contra dese presupuesto. Non recibín ningún tipo de resposta a esa solicitud miña, pero hai algo que todos os que nos estén escoitando non podrán decir que non é certo, é que públicamente en reiteradas ocasións dixen que non querían dialogar comigo e volvín a ofrecerlle a miña man e o diálogo, e iso calquer persona que este escoitando as nosas televisións locales poden certificalo. O alcalde mostrouse tamén sorprendido pola presentación desta emenda á totalidade aos presupostos, a que calificou de irreal. Esa emenda que se pretén non só é irreal, eu diría, casi diría que é tan irreal e fantasiosa que tilda ca infantilidade. E o digo primeiro porque facería imposible prácticamente que este ano se puderan poñer en vigor estes presupuestos, co cual casi sería mellor que estuéramos negociando o do 22. Pero que, por outra parte, prevén unha disminución de gasto que non chega aos 30.000 euros e está intentando que se poda aumentar o gasto en millóns de euros. Por lo tanto, eu lle digo de onde vai a conseguir o equilibrio presupuestario, porque en calquer economía, incluso na familiar, un non pode gastar, pois, máis cartos dos que ten. Ruiz foi máis alá ao referirse tamén ao BNG como a cuarta forza política do Concello. Segundo el, a formación nacionalista xa non marca as liñas da oposición. Ten que darse conta de que é o cuarto partido e que xa non marca o que é as liñas da oposición como eles din progresista. Eu creo que o PSOE deu un paso importantísimo para seguir sendo oposición, para pedirme cousas ou criticarme cantidad de cousas que podemos estar facendo mal. Pero á vez veu a oportunidade de que o seu programa electoral pudera ser cumprido, e iso desmarcou totalmente ao Bloque Nacionalista Galego.